Xeración 2022 é o nome do obradoiro de emprego para mulleres que vai poñer en marcha o Concello de Lousame durante o último semestre do ano. Fomos seleccionados para facer por o proxecto que presentamos para potenciar a empregabilidade da muller e o empoderamento e todas esas cousas nas que levamos traballando xa fai moito tempo e continuadamente, moitos anos levamos traballando nesto. Entón, presentouse un proxecto a unha convocatoria do Ministerio de Igualdade que fai a través da FEMP, nos presentámoslo a FEMP, e fomos seleccionados no que é o noso grupo, que é en concellos de menos de 10.000 habitantes. Vai dirixido a veciñas do municipio de entre 18 e 65 anos interesadas en acceder ao mercado laboral ou mellorar a súa situación. Entre os contidos eminentemente prácticos recibirán formación sobre como preparar unha entrevista de traballo ou técnicas de marketing digital, entre outros. A empresa Sensecit será encargada de impartir o seminario, que se dividirá en 3 seccións. Está, por un lado, o que sería Xeración 2022 Emprego, que consiste en varios seminarios, en total de 30 horas, de motivación para a búsqueda de emprego. Son seminarios donde se traballaría coas mulleres a motivación, cara a búsqueda de emprego, ferramentas digitais, 2.0, traballar a marca persoal, a entrevista de traballo, etc. Logo estaría tamén Xeración 2022 Digital, un obradoiro de introdución á informática e ás novas tecnoloxías, de 20 horas. Logo hai unha terceira liña, que é a Xeración 2022 Autoemprego, que está dirixida a mulleres que se plantexan iniciar un proxecto propio, que están pensando neso como vía de salida a súa situación laboral. Os cursos darán comezo en setembro e as interesadas xa poden realizar as inscricións no Concello. Vamos facer unha difusión, aparte da presentación aos medios e nas redes, vais facer unha difusión tamén mediante carteo, porque vamos a enfocarnos nunha poboación diana de mulleres de 18 a 65 anos, por parroquias, e para dirixirnos a todas aquelas que a mellor estén en busca de emprego ou que queiran cambiar de emprego e mellorar. Cada grupo estará integrado por un máximo de 10 mulleres para garantir así unha formación individualizada.